A 5 días de que se celebren as eleccións municipais, os pontevedreses comezan a preguntarse quen será o vindeiro alcalde da cidade. Algúns deles atrévense incluso a facer as primeiras porras sobre os resultados. Yo creo que va a seguir todo igual. Va a seguir el mismo que está y poco más. Y si no, se juntarán para que siga él. Supoño que Lores volverá a ganar, porque traballa moi ben por Pontevedra, ten Pontevedra moi ben feita. A verdad que sí, gústame como está Pontevedra. Está dudosa a cousa, pero bueno, eu creo que o Lores ten moita forza en Pontevedra. Que vai ganar Lores seguro. Pois que gañará Lores, o que está, me imagino, non? Porque, o sea, esa cidade está como está, que mola como está, gracias a él, o sea, que me imagino que a xente será consecuente co que hai. Non sei o que vai pasar, está bastante complicado, pero eu creo que vai volver a ganar Lores, porque ten moitos apoios en Pontevedra, a ver. Vai ganar o PSOE en todos os lados. Un dos temas máis controvertidos é o posible ingreso de Vox na corporación municipal. Seguro. Seguro, sí, en Pontevedra seguro. Por min non. Por min non. Olvídeme de vos. Eso de migrante. Bueno, nada. Conseguirá, non? Claro que o conseguirán. Non sei, pero vamos, eu partidario de que o teña non son, pero vamos, son demasiado radicales, o radicalismo non é bo. Inda que o Bloque tamén é bastante radical en certas cousas, pero é completamente distinto. Estes señores veñen con unhas ideas que non, do siglo non sei, 18, 17, xa non son ni do 19. Non creo que saque ningún. Eu me alegro infinito. Me alegro infinito, porque eu nací despois da guerra, comprende? Nací no ano 40. Nací no ano 40, e a guerra foi do 36 ao 39. E teño moitos recordos, depois da guerra, de cando estudiei, e cando non estudiei, e do que foi a ditadura de Franco. A postura dos partidos locais en relación ao futuro de Ence pode ser un dos asuntos que máis inflúa no voto dos pontevedreses. Ence está moi complicado, pero bueno, aí xa todos andará, como din os vellos. Pois aí poida que aí hai xa algo, sí. Aí pois xa cae porque hai intereses de traballo, de... Claro, ainda que é mala, porque é unha contaminación que todo mundo sabe, pero ante os postos de traballo hai moitas revolucións ante esas cousas. Isto, lóxicamente, debía meterse, sí, con unha empresa moi boa, meterse en outro lado, onde non fixera tanto dano. Eso é unha cousa que hai que ser objetivo. O tema de Ence pode afectar ao Partido Socialista, o tema de Ence é un problema moi grave. O que non se pode xogar hoxe con postos de traballo, estou de acordo que non pode estar na ría, non podía estar fai moitos anos, agora creo que cando menos contamina, non estou ni a favor nin en contra, pero sí, sempre estou a favor dos postos de traballo. Aínda que as enquisas consideran que o BNG será o gran gañador destas eleccións, haberá que esperar ata o domingo para saber se Lores continúa sendo o alcalde da cidade ou se, polo contrario, perde o apoio dos veciños.